E logo, mira, unos pinchitos así. Está ben. A ver, espera, apártame. Ou encendemos as velas? As que? Cheame, si, é igual, como queiras. Das gastas só. Estás nova. Así podes vender. Podes guardar pós da general despois. Aí, tú gardo os paus da general. Podes coller xa Che, ou ainda estás... si, algunha mão ten que salir sempre. A ver, no, ten que salir a mão de Alfonso. Ponga usted a mano aí. Tabarroco, sin Freddy. Podes lavar, É lo que ten, lo. Callos. Que va, callos de que? O sea, os de mar non temos callos. Trepa aquí. Un salmoncito. Ai, salmón. Estas son así cousas. Vai ir a abrir. Podemos ya que no tenía. Que é? Era un amigo que tenía que estaba con el cuestillo en ladilla. Ai, mira que ben. Compañero da academia. Non é un cuadro. Foi con eles de viños. O lunes vou investigar. Vamos o lunes. Eran 7 días en tú. No, pero tú, a que hora tes as festas? Dalle ali algo aquí, ou non quero. Pero podo salir ás 6. E chego antes, Non, para que che coñelei un. Si, o vai o coller. Miro eu. Solo hai dos de clase. Colle, Alfonso, colle. Pero... sigo jugando ao balonmano. Ó, o Ali, onde va? Que vades a apagar as velas? Que pasada, man? Xoima, é puxo de xoima. Cantos Wellington serías capaz de facer? Máximo, é o Wellington, Con foie e con... Todos son a base de os. Cuidado, Xarulo. Non te poñas no medio. A que cortes? Non te deixo polo principio. É impresionante. Sodes un cozo, además. Sodes moito. Pero non estornudes agora, No. Voume. Ni sabes como fixeches sin currir. No, ai, Dios mío, color, no. Narai. Pero por que nos faz isto? Por que nos facedes isto? Va, pon as patatas. Te ríes. Aquí, va. ¿Nunca lo viste, Francisco? Mira allí. Sácale una foto y manda llama. Haciendo comentarios. Colón realmente. Pobre no vídeo. Xa o verá Luis. Da putada e unhas gotas nos ollos. Para non facer así, non? Cuidadinho,
El punto lagrimal. A la Garimal. Paciente, me ofrecí. No. Cando veamos o bullying, hemos de dicir o de marras, Tens que facer... O 2012, non? O 2012 temos que ir ao bullying. Outro. Sí, sí, Fernando, tú... Encárgate con los billetes e tal, Home, vai, Muriendo... 2002. Sí, muriendo de la risa. Cala que por exemplo. Pero espero que era así, No, penso que era que ando vivo. Cala que por exemplo. Dan un palo. E la ali, a medio metro. Bueno, que cojo. Ai, Que? Pero cala que está aí. Pero que? Eu fui saberlo. Mirou ali. Ai, millón! Xa está máis pasadinho, pero bueno, está ben. Ermita. Sí, xa dixo tua máis que quedara un pouco máis tempo. Este Gravar o zanahorio aí. Jiennense. Encantado de conoceros a todos ustedes. Saluda a la cámara, zanahorio, saluda. Presento a mi hermano Javier. Encantado, Javier. Presentamos a ser máis pequeno. Sí. A levar mesmo, máis ou menos, xa deixamos 5 minutinhos mas metímoslo máis tarde pequeno por tema de que outras máis grandes que máis pequeno, para ainda así sobrar. No, sí. O primeiro estaba de puta madre. Claro, eu estou falando do chico, eu estou falando do que pasa na vida de cada un. Claro, iso a mí xa non me incumbe. Non? Son 2 profiteroles para cada un. Non, claro. Xa non me afecta nin o outro. Nin o dos cantos, esas, Que garto. No, mujer. Esta é unha medalla que está se quedando nos osos. Claro que é. Yes. Eu curante... Iso é traballo. Pero lío. Te lleva el parto de espada. Le parto las piernas. Para que no puedo. Y cuando digo que le parto las piernas, le parto las Eu aquí feliz, verdad? E despois dela na casa já... Non, non está en casa. Non está en casa. Esa no fogado. Eu arranco Que ánimo. Oh, baba! O Wellington costa sempre 2 platos. 2 platos, o Wellington o postre. Sí, porque a verdad que isto é salvajada. Pero bueno, vais a comer, E despois unha copita, hombre. Hacemos un Un buen pacharán. A caer, É a viña. Xa non fai falta que cho diga, xa sabes o que me tens que traer. Pero antes un bon café. Hombre, por supuesto. A que nos podes facer? Que dibuixo nos podes facer? Esta coche cando diña ventana. Que vai a salir. Verdad que o coche te plazas tamén. Estaba falando...